un Clube Deportivo Lugo que, ben, de un momentiño a outro, me imagino que estará a piques de saltarse ao rectángulo de xogo. Tino Varela. Sí, xa todo, tanto a prensa como os aficionados estamos agardando a saída do Clube Deportivo Lugo, sobre todo do San Andreu, que tamén xuntou aquí no Anxo Carro unha morea de aficionados. Xa en primeiro lugar está Fernando, porteiro suplente do Lugo, co que imos empezar a falar xa sobre as últimas consignas de Julio Díaz dentro do vestuario. Bueno, a verdad que simplemente manter o que foi a tónica general de todo este equipo e o continuar con esa pelea e esa garra, ¿no? Fernando normalmente é un dos homes que máis saltos ou que máis botes dá dentro do banco cando os seus compañeros erran algunha ocasión clara. Bueno, sempre se procura, en este equipo sempre procuramos axudar todos e eu, pois, neste caso, desde o banquillo, pois, simplemente intentar dar un pouco de ánimo ao equipo, nada máis. Gracias, Fernando. Moitas gracias. Pois ben, que os berros de ánimo non saian só o banquiño do Clube Deportivo Lugo, senón tamén de todas as bancadas. De todas as bancadas, tanto de un lado como do outro, para este Clube Deportivo Lugo, que nesta fase de ascenso acadou 2 vitorias e 2 empates, perdendo outro partido. Leva xogados 5, este é o sexto derradeiro, e hoy teñen un Lugo campeón que necesita, por suposto, desta vitoria e desta afición. Decía que o Lugo, con esas 2 vitorias, 2 empates, 6 puntos, o rival que temos en contra, que ten aquí no Anxo Carro, non perdeu ningún partido. San Andreu tamén tivo 2 vitorias, ou seja, que non gañou máis que o Clube Deportivo Lugo, que pasa que empatou en 3 ocasións. Por lo tanto, son 7 puntos, e hoxe, vencendo aquí, e sempre que o Extremadura non gañe en Elxe, pois o ascenso sería para eles. Está claro que o San Andreu non vai a vir aquí a conseguir únicamente o empate, porque eso podría traer consigo, ainda que fose un gol a última hora, podría traer unha derrota e non lle valer para nada, ainda que o Extremadura fose perdendo en Elxe. Por lo tanto, depende, este partido depende en todo, non en parte, senón en todo, para o Lugo de vencer aquí. O San Andreu, con gañar aquí, teno claro, pase o que pase en calquera sitio, este conxunto que teñen vostedes nas súas imaxes, o conxunto que adestra Jordi Gonzalvo, e o teñen con esa camiseta amarela con as reñas vermellas, pois ben, este equipo vencéndose aquí ten o ascenso a segunda división seguro, pase o que pase. O Lugo non, o Lugo ten que vencer e, sen embargo, contar coa axuda do Elxe, que nada ten que perder, pero tendría que empatar polo menos co Extremadura. San Andreu, aí o teñen á esquerda, preparado para saltar ao rectángulo de xogo, e tamén aló ao fondo, na saída da porta de vestuarios, o Clube Deportivo Lugo, o conxunto local. Clube catalán ao rectángulo de xogo. En principio, asubíos lóxicos, como pasa sempre cando van dedicados ao equipo contrario, pero que, sen embargo, hai unha mestura total e importante de aficionados que moi deportivamente o reciben tamén con aplauso. A ovación, por suposto, que non se deixa esperar sobre o rectángulo de xogo o Clube Deportivo Lugo. Aí ven vostedes ao capitán Alvite, tamén a Carolo, e por último sobre o campo trío arbitral que, como lle dixemos, andaluz, Japón, Sevilla, con García de la Rosa e de los Santos Martínez. E agora, mentras se procede o sorteo da posición sobre o rectángulo de xogo, imos a ver se podemos, Tino Varela, coñecer cales foron as últimas disposicións ou as últimas intencións, o último desexo, as últimas palabras de algún xeito que nos poda ofrecer o adestrador Xulio Díaz ou Jordi Gonzalvo, ou os dous, ou como sexa, aí cando se preparan para sentarse no banquillo. Sí, vamos a intentar falar con Jordi Gonzalvo mientras Xulio Díaz atende a outros compañeros da prensa. Para o banquillo de San Andreu, bueno, un partido trascendental que pode resumir el... ¿Qué quieres hablar? Un partido trascendental que puede resumir 43 partidos. ¿Me puedo resumir? 43 partidos. 43. 38 de liga y 5 de pues paso. Nuestros fenomenales. Primeros en todo y vamos a seguir primeros en todo. El Lugo no les preocupa.
Hombre, claro que nos preocupa, lógicamente. Tenemos un rival delante al cual tenemos que tener respeto, por supuesto, pero hay que estar convencidos de nuestras propias posibilidades y, por supuesto, lo estamos. El depender solo de ustedes le da mucha tranquilidad. ¿Él? El depender solo de ustedes le da mucha tranquilidad. Sí, hombre, por supuesto que sí. Pienso que nosotros solo tenemos una manera de jugar en este playoff, que es arriesgando y sabiéndose de que ser ambiciosos es signo de victoria, ¿no? Y que tiene que salir bien. Gracias. Nada. Normal que Jordi Gonzalo teña confianza, yo teño en vostedes sentado no banquiño, tranquilidade ao comenzo, porque despois, como ven, decía diante da pregunta de Tino Varela que ven, despois de tantos partidos de Liga sempre de primeiros, non tiña por que ter agora a menor dúbida ou a máis pequena desconfianza dos seus xogadores, non desconfianza, senón falta máis ben de confianza neste último e decisivo partido. Ben, parece que xa... Os últimos minutos dun partido moi trascendente. Pode ser trascendente e facer historia para nós. Entón, bueno, acollémolo con esa seriedade, claro. Gracias, Simón. Respeta o minuto de silencio. Minuto de silencio que se garda en honra deses 5 rapaces, 4 rapazas, unha rapaza que desgraciadamente nun accidente de circulación faleceron esta semana. Impresionante, señores, este minuto de silencio, con que respeto os aficionados, xogadores, técnicos, todo o mundo, en honra deses 5 rapaces que desgraciadamente nos deixaron esta semana, cando tamén festexaban o seu final de temporada moi particular e pensaban facer unha auténtica festa como é unha excursión. O mal tempo... A mal tempo, boa cara en este caso, hai que esquecer o que pasou, a vida que sigue, e aquí tamén preparamos todos del lado do Clube Deportivo Lugo, do conxunto galego, para que hoxe consiga unha vitoria clara, se pode ser contundente, mellor aínda, diante do San Andreu, e por suposto o outro equipo, o Elche, esperar tamén que faga o propio, que venza o Extremadura, e entón dentro de 2 horas ou algo menos, seguro que estaremos todos ledos por ter un clube galego máis arriba na división de prata. Imos a preparalo con toda a esperanza do mundo a que isto sexa así. Empeza o partido.